Bueno, eu creo que afortunadamente xa nos fixeron unha exposición bastante clara aos usuarios do que están vivindo ali día a día, porque eu creo que da parte de aí, con perdón, non sabíades, me parece que ninguna das circunstancias que están aquí reflesadas. Ben, por facer un pouco de historia, a piscina municipal de Moaña foi a primeira que se fixo de culto pública na comarca e efectivamente non había moita práctica para poder facer un prego e poder adxudicala. Pagouse a un consulti, contratouse a un consulti, para que fixera unhas bases e nos asesoraran en un entorno en aquel momento non estábamos os suficientes de postos, non? E aquel prego seguramente adolece no tempo, seguramente de algún pequeno problema ou algún desuste que en algún momento hai que contemplar. É dicir, só contempla a actualización de precios vía tarifa, pero non ten en conta o número de usuarios que entran en cada día, en cada xornada, en cada turno, tampouco ten en conta o personal, e, bueno, adolece seguramente de algún asunto que o Concello debería regular, atender e supervisar, non? Naquel momento, as tarifas que se aplicaron no prego eran tarifas que estaban no entorno, recordo que estaban no entorno, ademais, do noso Concello, aplicándose. E contemplaban a actualización do IPC, pero, efectivamente, algún criticou moitas cousas. Pero, claro, a situación é a que é. Isto degradouse muitísimo, a economía está como está, o país está empobrecido vía salarios, e no caso da piscina, jodido vía IVA. O IVA nin te discutistes a concesión se os precios que habían pasado o tiñan incluído ou non. Nin siquiera lo discutistes, porque o mellor, leendo con precisión a tarifa, o mellor topámonos que o IVA está engadido no precio da tarifa. Nin lo discutistes. Chegou o día do IVA, foi para arriba e al carallo. Efectivamente subiu como a campeóns. En outros sitios non poderon subir o IVA, porque o precio era co IVA. Sabedes que o Concello non pode arreglar o tema do IVA, como ben sabedes, coas subidas da luz que está sufrindo continuamente o Concello vía IVA, e ahora xa, ven a caso, vía término de potencia e demás. O país estáse empobrecendo. Os salarios son os que son hoxe en día. Son os que son. A piscina, efectivamente, é un lugar onde se fai deporte, pero tamén se fai, seguramente, como fai esta señora, por prescripción médica. O mellor resulta que ten que ir á piscina e o medicamento que leve só ten que pagar, seguramente. Mira, perdona, pagabas o 8%. Teño aquí o papel. O 8%. Pois mira, non é que estamos pondo o huevo, mira. O 8% do IVA que está reclamando a Qualia, que yo retorne e arreglen con ele. Mira, pero vos está o 21%. Que non se discutiu se o billete, se o precio da ordenanza incluía o IVA ou non. Non se discutiu. Pero por a piscina, foi mandado por un médico, por un especialista, por problemas que teña. Pero empecé a pagar 20 euros, e pago 27, con 67. E recollendo as firmas están aí todas. Sabe a sensación que hai na veciñanza? Que a Qualia hace lo que le da la gana. Esa sensación que hai. Que a Qualia hace lo que le da la gana. Lo que le da la gana. Sí. ¿Perdón? A Qualia fai o que lle da gana, iso sí. La piscina. Por favor. Bueno, en calquer caso, eu creo que efectivamente coa concesión hai que ter unha boa relación para que os veciños teñan un bo servicio. Hai que ter a concesión en boas condicións para que o veciño teña bo servicio. Seguramente hai marxen por todas partes para, se hai que tocar as tarifas por contemplo, efectivamente, todo o mundo quere pagarse por sueldo, o mellor hai que ter en conta algo. Pero, por suposto, os usuarios e o servicio ten que estar en condicións. Tal e como está plantexado, adianto o noso voto en contra.